Das 26 iniciativas que foron incluídas na orde do día do vindeiro pleno ordinario, 22 son da oposición, ou seja, o 85% das iniciativas incluídas, e 4 delas son do Grupo Parlamentario Popular, o grupo mayoritario desta Cámara. Polo tanto, non entendemos que despois desta xunta de portavoces se veña aquí a acusar a este Parlamento de que unha mera oficiña de trámite. Estamos a falar de que o gasto social se incrementa en 282 millóns de euros e isto ven a confirmar o que o presidente da Xunta anunciou no debate do Estado de Autonomía, que neste momento o que se vai a facer é que esa recuperación das contas públicas se traslade en medidas para que as persoas que aínda están sufrindo os efectos da crise poidan estar mellor. E iso se traduce en ese incremento de 282 millóns de euros. Uns orzamentos que se poden resumir en menos impostos e máis axudas para... ...cuestións fundamentais